El alcalde hizo estas declaraciones durante la presentación del mapa escolar, una publicación realizada por el Concello de Ourense en la que se recopila la oferta educativa de la ciudad desde los 3 años de edad hasta la universidad, abarcando diferentes estudios. Se trata de un trabajo de campo editado por la Concejalía de Educación que incluye los centros educativos con la intención de poner al día datos como las pirámides de población, geográficos y de utilidad para los vecinos. Un instrumento útil que permite dispoñer daquela información desde o punto de vista educativo que existe na nosa cidade, así como a todos os recursos que existen en cada un dos centros. Eu simplemente, hombre, recordar que de alguna maneira, eu creo que fai aproximadamente 19 anos ou 20 que se fixo o primeiro mapa escolar, naquel entre eu era concelleiro de Educación, e parece razonable, non?, que a oferta educativa dos distintos centros mudou bastante nos últimos anos e que casi 20 anos despois creo que a concelleira actuou, creo que un bo criterio, cando intentou actualizar os datos daquel vello mapa escolar, que eu tampouco quero facer unha afirmación que a mellor non é correcta si durante estes anos se fixo algunha actualización.